A Casa da Cultura de Chantada rendirá este mes homenaxe aos galegos republicanos que foron trasladados a distintos campos de concentración nazis, nomeadamente o de Mauthausen, durante a Segunda Guerra Mundial. Foron uns 9.000 españois refuxiados despois da Guerra Civil os que remataron en distintos campos de Europa. Algúns lograron sobrevivir e outros faleceron ou foron asesinados nos campos. A apertura oficial desta mostra reuniu onte a última hora da tarde a varios veciños na casona de Lemos. A exposición Galegos en Mauthausen, composta por fotografías dos presos e outros documentos, está organizada pola Asociación Galega de Amizade con Israel. Esta é unha exposición de fotografías que nos cedeu a Asociación da Recuperación da Memoria Histórica da Comarca de Ferrol. Entón é xente que estuvo en campos de concentración nazis durante a Segunda Guerra Mundial. O que pretendemos é darlle voz, bueno, voz non, porque por desgracia xa morreron todos, por idade, pero sí que se ten unha lembranza de todos estes homes e mulleres que eu dixen estes días, os dereitos e libertades que temos hoxendía, poucos ou moitos, eso non me corresponde a mí xulgalo, é gracias a eles, que arriscaron a súa vida, en moitos casos perderona, loitando contra o nazismo e o fascismo. E iso é curioso que non se teña en conta, que non haxa unha gran novela, unha película, unha praza, unha rúa nunha vila. Entón, bueno, pois é a nosa pequena homenaxe a toda esta xente. A mostra está organizada en tres fases. Primeiro está cando se perde a Guerra Civil e teñen que fuxir a Francia, despois a estadía en Francia, cando se alistan no exército francés ou ben despois na resistencia, unha vez que cae o exército francés. Despois, cando son feitos presos, pasan a estar nos campos de concentración de Mauthausen, principalmente, tamén noutros máis no sur de Alemania. E despois xa ao final un pouco a homenaxe máis persoal pois cos sobreviventes e ao final os héroes que son os que morreron nos campos. Tamén cómpre dicir que, bueno, non foron gaseados como o caso dos xudeus, pero si sometidos a unhas torturas e uns traballos forzados que, en fin, que, bueno, eu falaba outro día dun supervivente que había en Escairón, que é o que tivo que vivir ese home, e nunca falaba deso, falaba de que non, de que a fame que pasaban collían as landras e non había maneira de comelas, nin cocidas, nin, era moi curioso ese home. E bueno, ese é un pouco o contido e o obxectivo da exposición. Moitos deles, os sobreviventes, deixaron testemunho destes feitos históricos, moitas veces dende o silencio e a necesidade de esquecer. Pódese ver nas fotos, é curioso, que sobreviven os campos de concentración e o que deberían ser heróis, xa non digo durante o franquismo, pero os que, unha vez morto Franco, non se fixo nada para que volveran, volveron medio de incógnito, fai 15 días morreu o último sobrevivente, que era un tal Esteban Pérez, que era de Toledo. Bueno, pues nunca o goberno español, ningún, fixo nada porque este home viñera, tuvera un recoñecemento, nada, jamás, nunca na vida fixo nada por eles. Entón, bueno, pues, a ver si esto sirve para algo. Andrés Pavón convida os veciños a chegarse a visitar esta mostra da historia máis recente, co fin de analizar tamén a actualidade. Esto que foron os feitos históricos gravísimos, bueno, aí sí que hai moitas películas, moita literatura e moita investigación sobre a Segunda Guerra Mundial que tamén chegou aquí. Entón, esta é a pegada galega dese conflito que vemos a través de, bueno, pois do cine e da televisión. E que non esquezamos que isto foi hai 70 anos e daquela dixose que isto nunca iba a volver a pasar, xa non en Europa, sino no mundo. E 50 anos despois pasou na ex-Yugoslavia. Entón, todos estes movimentos que vemos agora por Europa adiante, de Europa Blanca, Amanecer Dorado e toda esta xente, empezan e non os tomamos en serio, nunca saben como acaba. Entón, está ben recordar a historia, sobre todo para que non se repita.